situación é que o Partido Popular entende que Galiza xa non pode esperar máis. O sector naval de Galiza está agonizando literalmente. Dende que se eliminaron as bonificacións en xullo de 2011, estaleiros como CIES e decenas de empresas auxiliares tiveron que pechar, mentras que outras como Vulcano Barreras, que supuñan o 70% do traballo do sector naval, están prácticamente pechados, sin traballo. Non é unha cuestión menor. E non se trata aquí nin de que o grupo de AGE, sendo unha minoría, sea prepotente. Non se trata da prepotencia de AGE, se trata da prepotencia do Partido Popular, que por ter maioría absoluta pensa que xa non ten que escoltar a ninguén máis e que todas as mentiras que vimos nos vamos a tragar. O sector naval da Ría de Vigo pasou de ter 13.500 empregos directos no ano 2008 a 2.700 na actualidade. E non foi o bipartito, estamos falando do goberno do Partido Popular. Durante o goberno do Partido Popular, perderonse no naval de Vigo 3.800 postos de traballo. A metade do desemprego da comarca de Vigo, que supera xa 50.000 personas, procede do sector naval galego. Silencio, por favor. Promesas que non nos levan a ningún lado, promesas que teñen as plantillas dos asteleiros desesperadas, porque despois de 6 meses e medio de promesas, o que miran é que nos asteleiros non entra nada. Non hai ni remolcador, ni flotel, non hai nada. O único que hai son a porta da oficina de emprego, abrindose xa para os poucos traballadores que quedan traballando no sector naval. E eso é responsabilidade directa de ustedes. É responsabilidade directa deste goberno. É responsabilidade directa do goberno que gobernou nos anos anteriores, dentro do ano 2009, que foron vostedes mesmos. Galiza está a perder poboación. O cante moi preocupado este goberno, que nos saca aí unha lei, un proxecto, a ver a natalidade en Galicia, que está todos moi preocupados. Pois Galicia non ten, non hai natalidade, Galicia está envellecendo. Por que? Non hai natalidade, por que? Moi bien, vamos a darle aprobado. Pero non hai natalidade, porque a xente emigra. A xente emigra, se marcha a traballar fora e teñen os fillos fora. E os que están aquí non teñen fillos porque non teñen con que alimentarlos. Porque lles dá igual, porque vostedes permiten que os boten das súas casas, que vivan na miseria, que se lles termine o desemprego e que se queden sin prestación, mentras vostedes veñen aquí e se ríen no sector naval dos galegos e das galegas, da súa miseria, dos desafiuzamentos, das preferentes. Leva meses e anos mentindo a este povo e xa está ben, poñas a traballar en serio. Estamos de mentiras hasta as narices. A Vigo lle queda Citroën. Non hai máis que Citroën en Vigo. O comercio de Vigo ten razón, a compañera do BNG está pechado. E que se lle ocurre o Partido Popular? O goberno de Vigo pechado, abrir dous centros comerciais. Para que? Para que teremos en Vigo dous centros comerciais máis se están pechando os que hai abertos? Gástense o dinheiro no que teñen que gastar. Di que o goberno viaxou a outros países para buscar... Para buscar cotas de traballo. Non sei, eu creo que foron de vacacións a tomar o sol Caribe, porque aquí non se ve que truxeran nada fora de promesas. Falan de que non pode haber un financiamento público para o naval, que eso sería un aumento de impostos. Pero si hai financiamento público para os centros de ensino que se crean menos en enos. Eso é ideoloxía, non ten nada que ver coa economía. É ideoloxía fascista e retrógrada que quere levar a esa. Non é un fracaso das políticas anteriores.
decir que non se vai aceptar as emendas do Partido Popular, porque para empezar, e na que aceptan de constituir a mesa do Navarro, para tamén de que simplemente facer unha folla de ruta. Me parece patético que a estas alturas o Partido Popular reconozca a sede parlamentar que non ten unha folla de ruta para se ponga a venir a tributar.